sempre me chamou a atención as construcións dos muros. E levo moitos anos maquinando, pero por complexo de non saber se meter a pata ou non, pero anduve investigando algo por internet e a verdade non atopei moito. O que atopei foi sobre todo neste tipo de muros coñecidos como muros de pedra seca. Non hai cemento, non hai ningún argamasa, senón que son pedras postas, bueno, con algunhas técnicas, varían según os sitios. Agora estou en Beariz, hai moitísimo, bueno, é un sitio donde para ver muros e construcións deste estilo singulares teñen arte. Paremos agora neste, porque sobre todo tedesme que axudar, se mete a pata, hai xente que sabe moito, ou incluso algún, ao mellor hasta fixo muros destes tipos. Eran feitas en pedra, vedes que aquí hai unha pedra coñecida como lousón. Aquí, eu tamén escoitei noutras zonas de Galicia que lle chamaban chanzos a esa pedra máis grande, vai excavada, era a pedra máis grande, e depois un montón de pedras pequenas que se iban poñendo, pero non que parece que se empuxa, se vai caer. Isto ten unha robustez importante, e son singulares porque levan ese toque, lousón, pedras colocadas dunha maneira, doutra. Hei de facer máis, se me axudades, se me falades de muros, eu estou disposto a facer moitos vídeos destes, non? Hai kilómetros e kilómetros de muros deste estilo, aquí na zona do concello de Beariz, bueno, Terra de Montes tamén, pero varían según a zona, debía ser a técnica que usaban os canteiros. E hai unha cousa moi curiosa que atrás, nunha charla sobre ecoloxía, estes muros teñen unha particularidade, de que dentro desta pedra, a non estar cementada nin rechea, pois sirven para manter tanto flora como tamén insectos e bicherías que viven nela. A parte de facer o traballo que fai o muro, separar, pois nestas servían para manter bicherías. E leí en algún sitio de que movimentos, sobre todo, creo que na zona de Baleares están plantando estes muros para conservar os hábitats, estaban facendo de novo para conservar os hábitats de moitas bicherías. Eu deixo recordarme. Aquí me dixeron que esa peza é lousón, non sei como chaman estas pequenas que parece que están facendo recheo. Isto é duro, non se tira, e xa me contaredes. Deixo-vos, muros de pedra seca.